Especialmente lo que tenemos en la zona de mueche es eh, otoelo, que también técnicamente se llama serpentinita. La etimología de serpentinita ven de la una serpe, non? porque a su acor verde es una rocha así muy veteada, eh, de un de acor verde oscura, eh, de acordo, eh, eh, que es fácil de trabajar entre comillas. Es eh, fácil de trabajar en no sentido de que branda. Eh, de feito, cunha navalla podes darlle unha certa forma, non? O, o que sí, que como din os canteiros, hai que saber coñecer o andar das rochas. Ti queres partila por un, por un lado e ela te vai abrir por outro, non? Porque a nivel xa máis técnico, xeolóxico, as rochas ás veces, pois, teñ unha distribución, unha textura que condiciona o traballo que se lle vai a dar. O toelo é unha rocha que é ali, en, en Moetxe, hai moitísimo, e iso pois, deu lugar a que non son a contorna son no, no que é o núcleo do Moeche senón na súa contorna chegando incluso ata a cidade de Ferrol pois hai moitos elementos arquitectónicos feitos con, con esta rocha ornamental moitos cruceiros eh, feitos con toelo os órreos despois os lavadoiros lavadoiros públicos despois eh, os, os ríos non que se teñen nas, nas casas de campo tamén os, os salseiros que, que tiñan para o porco tamén, por exemplo, algunhas encimeiras, algunha unha moblería especialmente da cociña, pois estaba eh, feita e está feita neste material. En, en Moeche, por unha banda estaba o tema do atuelo e pois, o cobre. O cobre eh, foi unha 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 actividade económica que nos no século XX aproximadamente foi onde concentrou a súa maior actividade, na metade do primeira do, do século XX. E os mineros buscaban, pois, o cobre, porque era un metal que, bueno, a día de hoxe sigue sendo moi demandado. A explotación do cobre xa empezou polos, eh, por parte dos ingleses incluso a finais do século XIX. Entón, co paso do tempo, se iban esgotando as partes da, dos afloramentos onde aparecía o, o cobre con maior riqueza. Entón, xa progresivamente, pois, iban xa buscando eh, leis que la cantidad de, de cobre que hay por tonelada de material que a veces eran más bajas. ¿no? Entonces, la mina Piquito fue la última explotación de cobre subterránea que tuvimos en Galicia. Y allí se sacaba un mineral que se llamaba calcopirita, que era fuente natural de, de cobre. ¿no? Pero bueno, eh, para que nos hagamos una idea, solo tengo un 33% de cobre a calcopirita. Pero el o, o mineral que se sacaba en la mina Piquito no superaba, no los dos casos, o 10%. Por lo tanto, estaban traballando eh contra un pouco as as condicións de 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 rentabilidade que podía ter o xemento, non? Todas as explotacións de cobres foron moi importantes porque eh de alguna maneira como era capital que viña de empresas eh, de fora da, da contorna eran sobre todo empresas asturianas e daquela xa o tema do carbón estaba xa moi afanezado en, en, Asturias pois traían riqueza non? entón moita xente deixou seguramente a súa actividade gandeira ou, ou agrícola e eh, empezou a traballar na, na mina non? con no tempo sobre todo nesa primeira metade do, do século XX Existe unha figura de recoñecemento que, que se creou en torno ao ano 2004, que foron os xeoparques. E os xeoparques son eso, figuras de recoñecemento a un patrimonio xeolóxico singular. E ese patrimonio xeolóxico é o eixo dunha estrategia de desenvolvemento sostible para o territorio. Entón, esa xeoloxía pois, sirve como atractivo para que a xente coñeza pois, outro tipo de actividades, outro tipo de recursos eh, tanto naturais como eh, arquitectónicos, culturais, todo ese patrimonio que poda haber nese territorio, pois eh, co, eh, está todo eh, englobado dentro dese de proxecto que é o Xeoparque de, de Cabo Ortegal. Son o Concello de eh, Cariño, Ortigueira, Cedeira, Cerdido, Mueche, San Sadurniño e Valdoviño. Pois é iso, é facer como unha viaxe o interior do noso planeta, e coñeceréis iso, rochas, que na maior parte da Terra non podemos ver e aquí temos a sorte de poder observalas. Non? E é curioso que a especie humana queira chegar a Marte ou queira volver á Lúa e todavía non chegou ao lugar de onde veñen as rochas que temos en esta zona.